Esta mañá celebrouse na Audiencia Provincial da Coruña o xuízo contra o coñecido como Clan da Mora. 6 membros desa familia estaban acusados de delitos de pertenza a grupo criminal, tamén tráfico de drogas. 7 eran os acusados, pero un fillo da matriarca faleceu nos últimos meses. Os feitos remóntanse a 2018. Tras a desaparición do poboado chabolista de Penamoa, varios membros dese clan instaláronse nas coñecidas Casas de San Xosé a carón da refinería. O lugar converteuse nun punto recorrente de venda de drogas. Unha redada da Policía Nacional, despois de ata 34 denuncias por incautación de sustancias, atopou numerosas cantidades de diversos estupefacientes, así como armas, cartos e outros materiais. Había tamén 2 menores naqueles intres que traballaban para o clan, un deles neto da matriarca. Un dos acusados dos 2 non reincidentes toxicómanos seguirá en liberdade condicional e rehabilitación, xa que non ten tampouco máis causas abertas. O resto, 4 reincidentes e o xenro da matriarca, teñen pendente outra investigación por feitos similares e posteriores nas chamadas Casas de Meicende en 2022. Ademais, contan con antecedentes penais e continuarán polo tanto en prisión.